Multitudinaria mobilización dos traballadores de Aludec. Hoxe foi a terceira xornada de folga convocada pola CIGA e decidiron trasladar as súas protestas ao centro de Pontevedra. Reclaman salarios xustos e condicións laborais dignas. Desde fai moitos anos xa os traballadores teñen asumido que eran os que estaban en peores condicións do sector. Hai que recorrer todas as plantas, convencer, pero chegar a este grado de convencemento e de que paren a 5 plantas dunha forma clarísima, pois, bueno, pois está aí o traballo feito polo comité e está por aí tamén a situación que teñen as traballadoras de descontento coa empresa. Chaman especialmente a atención sobre a situación laboral e salarial nos grupos profesionais inferiores. Cualifícana como precaria e discriminatoria. Estamos na negociación e o que nos está aportando a empresa son unhas cantidades que non satisfacen as pretensións que temos. Levamos moitos anos sin recuperar o poder adquisitivo, a condicións de precariedade e de injusticia e de clasismo por parte da empresa, bueno, pois están aí. E nesta folga o que se demostrou é que a plantilla non aguantaba máis. As 5 plantas están completamente cerradas. Aludec conta con centros produtivos en Portugal, México, Estados Unidos, no polígono Pontevedres do Campiño e na Reigosa, en Ponte Caldelas. Dos 900 traballadores que integran a empresa, ao redor de 300 son contratados a través de empresas de traballo temporal. Estamos moi cansados e os compañeiros, todos os compañeiros estamos moi cansados. Isto xa non é unha nave, outra nave, non, agora é todos a unha pedindo un mínimo ridículo que sabemos perfectamente que poden asumir. E cárganos un montón de personal de TT. Non hai un compañeiro que non pasara de TT, compañeiras de 15 anos, de 20 anos que mandáronse para a súa casa non fai moito tempo, e isto, ao final, é un cúmulo de moitos anos aguantando moitas cousas. Un protocolo claro de promoción para poder optar a diferentes postos, un plan de formación ou un sistema de rotación de postos para evitar lesións son outras das demandas do cadro de persoal. Está previsto que este venres se volvan reunir coa empresa para intentar avanzar nas negociacións. E, bueno, mañán esperamos que na negociación que vai haber coa empresa que haxa un adianto, que a empresa mova a ficha dunha forma que nos poidamos valorar, porque evidentemente estaríamos moi contentos se de repente houvese unha oferta que as traballadoras puderan considerar válida. Eso sería o noso obxectivo ideal. E, bueno, en todo caso, as decisiones que tomaremos serán na próxima asamblea que teremos o próximo sábado. Tras rematar a manifestación na Praza da Peregrina, os traballadores continuaron a súa xornada de folga concentrándose ás portas dos centros que Aludec ten nos polígonos do Campiño e da Reigosa.